Bueno, nós somos Mario e Elene, viñemos a falar un pouco do proxecto Youtubeiras, así que, bueno, pero bueno, antes de falar do proxecto Youtubeiras, quería falar un pouco sobre o contexto cultural pop, así. Ups, non funciona, está roto, ahora xa, vamos antes de empezar. Bien. Bueno, a cultura popular defínese como conxunto de patróns culturais e manifestacións artísticas e literarias creadas e consumidas polas clases populares cunha contraposición a unha produción de elite cultural. Bueno, se entendense bastante ben, non? Que sodes así, xente culta e así. Coñecedes así a gente que está aquí? El 99%, hay uno que no. Bueno, exacto. Claro que non coñecedes. La chica que está al lado de Mincho. No me Vale. así de Bueno, si máis, si, bueno, son así xente, que ten guita, o señor ese chungo, A ver, que eu só non vexo en memes de Twitter, en plan de xente que gilipollas, así, tampouco, o sea, nunca lle digan chores que fai, así. Pero bueno, son todo xente que o que fai podes englobar dentro do conglomerado que é cultura popular, non? Produción cultural contemporánea. E preguntábame se coñecedes a alguén que faja o mesmo en gallego dese. Absolutamente ninguén. Había un chico que creo que es de Coruña, que se llama Ansu, que no me sale ahora el nombre en YouTube, pero es más rollo mecánica, como lo hace él. Sí, creo que sí que pode ser así. Bueno, obviamente, pues, eu non consumo esa cousa, así que tampouco non sei se me dá xoia, pero bueno, para que non mire así. Bueno, non sei se sabíades que houve xente que chegou ao número 1 de vendas en España cantando en galego, eses. Sabíades? Non, mentira, son chegaron ao número 1. Pero bueno, non por aí, pero non son esas, é así. Bueno, o primeiro, foi así, varia xente así, pero o primeiro en facelo foi un sitio que se chamaba Andrés do Barro no 69, ou seja, hai un par de anos, é así. Fixo unha canción que se chamaba O Tren. Bueno, non foi esta a única vez que o fixo en outras ocasións máis, mas morreu con 40 anos ou así de cancro, así, obviamente, o que pasa cando morres que non podes ser máis música, é así. Pero bueno, esta foi a primeira canción en gallego que chegou ao número 1 de vendas en España. Está por aí, creo. Toma, así. Espera, este ten volumen, ou ten demasiado, ou moi pouco, ou ningún. Está aquí. Vale, bueno. Alguén coñecía a canción esta? Sí, Sí, sona. Bueno, claro, este máis anos e supoño que sonará máis. Pois bueno, esta foi a primeira canción que chegaron ao número 1 en galego e así, máis, este non foi o único que tuvo así grandes logros así icónicos para a cultura gallega e así hai tempo e tal. Houve unha señora que se chamaba Ana Quiro, alguén coñecía unha señora que se chamaba Ana Quiro? Sí, sí. Sí, alguén así, non? Pois bueno, esta señora é así, era da súa, esa que é por aquí, máis entrou a Cataluña, así, por esta tema que ten así a xente galega de andar a emigrar así, así, non sei por qué. Bueno, ela comezou ali a súa carreira musical, mas ela quería cantar en galego, e así, tuvo así como moitos problemas así para a discográfica para que lle deixara, mas finalmente sí que puido e tivo moito éxito con isto, sendo unha das poucas artistas españolas que ten un espacio propio na televisión española cantando en gallego, e así. Esta era unha das súas cancións, como fermosa, por exemplo. Bueno, esta era unha das súas cancións e, bueno, a gente tiña visto, non xa, non? Sí. A gente, sí, bueno. Bueno, obviamente morreu en 2010, e, bueno, non todos tan novos, non nas veces no 2008, así como algúns que fomos. Non diste todo. Bueno, pois eso, morreu en 2010 ou así, mas, bueno, iso. Que, bueno,
Mais, obviamente, a cultura así gallega, a produción cultural gallega popular non acabou aquí, é así. Últimamente, houve uns señores que se chamaban así como tanxungueras ou algo así, que, bueno, casi sin querelo, pois acaban de marcar outro hito cultural dentro da cultura gallega, e así, chegando a niveis de éxitos que na época contemporánea ainda ninguén chegara, e así, e obviamente tamén demostrando que a lingua, o sea, o vehículo comunicativo que é a lingua, non é un impedimento para acadar éxito a nivel comercial e a nivel tal, sempre cando, obviamente, o produto sexa atractivo e estea ben feito e ben, o sea, e ben estructurado, non? E, bueno, só iso. O que pasa que, bueno, dentro desta suposta, así como unha reversión así da produción en gallego e así, pois despois poñemos así a televisión gallega e vamos así un pouco así tal, non? Pois, hai alguén que vexa a televisión gallega? Sí. Que ves? O Lanrúberes. Que máis? A noticia, bueno, claro, o parte é así, que sempre é así moi enxeto, moi tal, e así, un señor entrou nun... Bueno, bueno, xa todos sabemos as noticias que poñen aí. Ui, que fixen, hostia, o vino. Estamos así, hostia. E non, aquí tedes moito presuposto, é así, que é concertado, así, porque isto dos 20 solos non dá, Bueno, obviamente, a mí cando vexa a televisión gallega chama moito a atención como representa a poboación gallega en xeral e concretamente a xente galego-falante, é dicir, que son todo xente de máis de 70 anos, que vive no rural, que vai a Madonna non sabe pedir así na pantalla, así, porque é máis complicado, así. Hola. Bueno, supoño que chocará un pouco ca vosa vivencia vital, ou, bueno, ca vosa demografía, obviamente, porque, bueno, de 70 anos e así, e non estás aí todo o día en plan, non sei que, la función, de cama, non? Bueno, tamén quería saber se coñecedes alguna destas series. Todas. Sí. Absolutamente todas. Sí. Que xente máis culta, non sei que. Bueno, son todas series que estaban dentro da xabeis, non traducidas. Non sei se vos te pensado, pero había moita xente que me dixo que prefería mirar Shin-chan en gallego que en español. Sí. Sí. No. Dame igual. Que decidentes, decidentes. No sé, yo no Algún Shin-chan? O sea, sé que Shin-chan, pero nunca lo he contado. Non sei xa ver. Bueno, cando era pequeno tamén sí, porque poñía non sei que para máis que ese tal, non sei que, pero bueno, igual, é sempre ao revés e tal. Pero bueno, o sea, había moita xente que me decía iso. Eu teño dúas teorías posibles para esta cousa, non? Unha é que pode ser que a traducción de Shin-chan ao galego é mellor feita que a do español, é así, porque naquela época había moita inversión para traducir animes e tal, e había moita xente formada para traducir de galego a japonés. E claro, pode ser que estea mellor feita ao ser desde a versión original e non traducida desde outra traducción que pode ser a española, non? E outra pode ser que, a pesar de que supoño que a maioría de vos é así español falantes e así, ainda sendo hoxe en día a vosa primeira lingua pois o español, ou, bueno, no caso de que non sexades familias emigrantes, teredes familiares que antes falaban gallego e así, e que pasastes por un proceso de sustitución lingüística, e aínda que falades español, ou seja, a retranca ou as muletillas, as coletillas que se usan para facer humor nos traducións, pois faja máis gracia que non a traducción do español que pode ser moito máis xeralista, non para un territorio moito máis amplo que o galego. Bueno, por último, obviamente, tampouco non é o único sitio onde se fai cosas en gallego, na televisión de Galicia, así. Hoxe en día hai moitas plataformas que xuntan a creadores de contido en gallego e en internet, como por exemplo Twitch en galego, que é como un catálogo que se usa para poder buscar por temáticas e tal a xente que crea en Twitch en galego, Pod en galego, que é o mismo, pero para podcast e así, e por último, pro proxecto que estamos aquí, que é Youtubeiras, que é un proxecto, un certame, unha plataforma para crear actividades relacionadas coa creación de YouTube en gallego, para crear comunidade e tamén para premiar a creación de contido en gallego, así como hasta 7.500 euros, pero agora vamos falar sobre isto. Ben, pois agora queríamos falar un pouco de concretamente polo que estamos aquí hoxe, que é o proxecto Youtubeiras, e antes de poñerme a falar sobre ele, quería preguntarvos se sabedes un pouco o que é, se vos falaron un pouco do que é Youtubeiras, se algunha vez escoitastes. Youtubeiras é un proxecto que, como así existen proxectos para dinamizar a lingua galega en outros ámbitos,
o que fai é intentar dinamizar a lingua galega na internet, concretamente no YouTube. Intentar promover que se creen contidos no YouTube en galego. Entón, é un proxecto que este ano chega a súa sexta edición e como feito central, como evento central, ten un concurso que a día de hoxe está aberto o prazo e vos podedes participar. Entón, vamos vos explicar un pouco este concurso, en que consiste e como podedes gañar vos tamén eses premios, porque xa vos digo, ata o 15 de novembro está aberto o prazo. É moi fácil, porque simplemente con ter 14 anos ou máis, crear un canal de YouTube e publicar por menos un vídeo de calquera duración, non hai duración mínima ni máxima, que estexa en galego e teña o hashtag youtubeiras, xa podedes entrar a participar neste certame que ten, como dixo Mario antes, 7.500 euros en premios. Hai 7 categorías de 1.000 euros e unha de 500 euros. Non é como se vos creasedes un canal para participar nunha desas categorías, é dicir, vos cando vos inscribides no certame, o que facedes é enviar o vosso canal e despois o xurado é quen decide en que categorías vos premia, pero concursades en todas. Entón, xa vos digo, se cadra vos interesa este proxecto para lanzar un canal do YouTube e conseguir eses 7.500 euros. Mas se queredes máis información sobre como participar no certame, que persoas gañaron outros anos, que cousas se premian, que categorías hai, podedes ir a esta web que é youtubeiras.gal, onde está toda a información. Por exemplo, algo que sí que lle interesou a outros grupos en que estivemos falando é que este ano unha das categorías que hai é precisamente para persoas que é o primeiro ano que se inscriben. Unha categoría específica para iso, entón hai deses 7.500 euros, 1.000 euros pensados precisamente para canais que se abren novos. Mas Youtubeiras non é só un certame, e tamén vos imos falar un pouco diso porque tamén entendemos que se cadran non todas as persoas que estades aquí queredes abrir un canal de YouTube en galego ou poñeros a crear contido, ou se cadran non vos dá tempo antes do 15 de novembro. Youtubeiras tamén é unha idea de comunidade, é dicir, antes estaba falando Mario de cultura pop e preguntou-vos, coñecedes alguén que faga isto en galego? Non coñecíades moita xente, ou case ninguén coñecía a outras persoas que fixeran contido nas redes en galego, e precisamente por iso existen recursos como hashtag youtubeiras. Se non vos interesa tanto crear contido como si descubrir contido de xente que estamos facendo cousas en galego, podedes buscar así no YouTube o hashtag youtubeiras e vos aparecerán moitos canais e tamén a través das redes de youtubeiras noutras plataformas como poden ser o Instagram ou o Twitter, podedes chegar a moitas criadoras de contido que se cadra, pois non só están no YouTube, tamén están no Twitch, no Instagram, no TikTok. É unha comunidade que se cadra non coñecemos moito, pero que ten moitos materiais de literatura, de videoxogos, de case calquera temática que poidades imaginar. Mas claro, isto tamén é un certame no que podedes participar. Entón agora vamos facervos un pequeno percorrido sobre algunhas cousas que poderíades precisar se queredes abrir un canal de YouTube en galego e participar neste certame. Bueno, isto é así un pouco creno, fíxeno, o sea, dividino en dúas partes, antes de gravar e despois de gravar. Bueno, o que eu utilizo así para crear a cousa de YouTube, é así, non? E bueno, obviamente é un pouco básico e así, pero creo que é o mínimo que se require para isto, non? Obviamente, necesitase unha cámara ou un móvil, que, bueno, como supoño que saberedes, hoxe en día moitos móviles teñen mellor cámara que moitas cámaras de hai 10-15 anos, non? Un micro, que pode ser tamén, obviamente, outro móvil ou un micro estes, que, bueno, este concretamente é de Amazon, que costa 20 euros, e así tampouco non me falta así moita inversión. Iluminación, que vai dende luz natural hasta focos ou aro de luz ou un flexo, e así. Un guión, plan de grabación, que, bueno, obviamente, dependendo do contido que fajas, bueno, tanto para isto como para un programa de televisión para todo o mundo, non? Necesitarás máis ou menos guión, mas eu concretamente fago moitos vídeos que necesitan, pois eso, a investigación e tal, teño que ler moitos libros para facelos, e iso, necesito moitas veces moito guión para facer, porque obviamente non vou poñer a falar de temas así densos, así inventando o que digo, non tal. Por último, un set de grabación, que obviamente pode ir desde unha parede branca hasta todo o que queiras poñerle, non? E despois ven a parte máis, a que eu considero máis difícil é así, que é o que faz despois de gravar o vídeo, non? Que, pois, por exemplo, necesitas un programa ou unha app de edición, que obviamente hoxe en día hai moita xente que usa apps de móvil para editar e que ten centos e miles de seguidores, non? Un plan de lanzamento, que é o lanzamento para o teu proxecto en xeral, como para microproxectos dentro do propio proxecto grande.
coñecer a quen queres dirixir os vídeos, porque obviamente poñen prefigurándote quen queres que mire ou quen vai a mirar os teus vídeos, pois axúdache a visualizar mellor como comunicalo ou como chegar mellor a esa audiencia. Un plan de planificación, un plan de publicación, porque obviamente a xente non está tan activa en redes ás 6 da mañán como ás 8 da tarde, nin un lunes ás 6 da mañán como un domingo ás 8 da tarde. E por último, é unha das cousas máis importantes, a relación posterior coa audiencia, como contestas os comentarios, como manexas a túa imaxe en internet, como manexas posibles crises que poidas ter dentro da túa creación e así, non? Que obviamente, o sea, non é unha coña, o sea, xa é algo que se estuda en comunicación, o sea, a comunicación de crise é algo que tamén se ten que aplicar aquí, non? E agora vamos intentar facervos un pequeno percorrido por diversos canais que gañaron o ano pasado a edición de Youtubeiras do 2021. Un pouco para que vexades, se queredes participar no certame, que cousas se premian ou que categorías existían o ano pasado, ainda que é certo que este ano hai algunha categoría nova, outra que desapareceu, pero para que teñades un pouco de idea, e tamén para que vexades, se non vos interesa tanto participar, canais que están facendo cousas concretamente agora que podedes ficar cos nomes para despois buscar no YouTube ou no Instagram, no Twitter, que moitos destes canais teñen outras redes, por se queredes saber de xente que está a facer contido nas redes agora no YouTube e noutras plataformas. Mas tamén vos he de dicir, tedes que prestar especial atención nesta parte, porque cando pasemos por todas as persoas que gañaron algunha categoría o ano pasado, vou vos facer unha pregunta e a persoa que consiga responder a ben pode escoller un TikTok para ver diante da clase de algunha das persoas que están aquí, que gañaron o ano pasado, para ver un pouco como é o contido que fan na internet. Entón, por exemplo, o ano pasado un premio que había, que penso que se conserva este ano, esta categoría, era o premio Pioneiro, que é unha categoría que o que premia é canais ou xente que cría conteúdo en galego sobre algúns temas que normalmente pois non temos tanto contido en galego ou que pensamos que se cadra non podemos facer contido en galego porque non temos moitas referencias. O ano pasado este premio foi para un rapaz que falaba de videoxogos, tanto en análises como falando da historia dos videoxogos ou facendo gameplays, que é o Recuncho Gamer. O Recuncho Gamer, por exemplo, unha destas persoas que está en varias plataformas, ten un canal de YouTube, mas tamén está apoiado con directos no Twitch, tamén ten algún podcast, ten Twitter, Instagram, TikTok. Mas tamén hai xente que cría conteúdos moi diferentes, como pode ser Xacobo de Toro Cacharrón, que levou o premio didáctico, unha categoría que premiaba pois materiais que se pudiesen empregar no ensino ou que axudasen para aprender cousas novas, que Xacobo de Toro Cacharrón o que fai é principalmente vídeos de materiais escolares e didácticos, porque ele é un profesor, entón aproveita para facer iso. Tamén algo que se ten moi en conta nos premios youtubeiras, e que o ano pasado había unha categoría específica, é a creatividade. O premio Creatividade pois intenta valorar eses canais que fan algo dun xeito diferente, dun xeito original. Non sei se sabedes o que é o ASMR. Todo o mundo ou... Por se acaso, pois hai alguna persoa que nunca viu. Xeralmente, o ASMR fai referencia a eses canais ou esas persoas que na internet fan vídeos, pois normalmente teñen así un micro de bastante calidade, empregano para facer ruidos de xeito baixo, de volume baixo, pois pode ser susurrando ou con materiais que fagan algún ruido específico, porque hai algunha xente que escoitar iso lle relaxa. Entón, por exemplo, o premio Creatividade o ano pasado foi para esta rapaza que o que fai é entrevistas, comenta series, fai rutinas de cuidado de pelo, un monte de cousas, pero todo a través do ASMR en galego. Outros canais diferentes, por exemplo, a min gustaba moito empregar o YouTube para ver videoclips de música ou xente facendo versións de música. Este rapaz, Cousas, levou un premio que era o ano pasado a categoría musical. O que fai é versións de cancións que xa existen, tamén tutoriais sobre como tocar alguna canción, ten música propia, por exemplo, el tamén está no Spotify. Se o que vos interesa máis son canais de divulgación, o premio a mellor comunicación o ano pasado foi para este rapaz, o Astro Xavi, que o que ten é un canal
de divulgación científica alrededor das estrelas. Fala de astronomía, de como se organizan as estrelas no ceo, de como as constelacións son diferentes dependendo da parte do mundo en que nos encontremos. Tamén fala un pouco de física. Tamén en galego temos, por exemplo, conteúdo alrededor das viaxes. Toshio levou o premio Calidade Técnica e o que fan é que son unha parella dun rapaz e unha rapaza que viaxan moito. Entón, neste canal falan en galego sobre esas viaxes que van facendo. Por exemplo, teñen un vídeo de hai pouco en que contan unha viaxe que fixeron a Polonia. Tamén teñen blogs, entrevistas, dan consellos de viaxe. E se cadra vos interesa o seu contido porque son dúas persoas que levan unha dieta vegana. Entón tamén contan un pouco como é iso alrededor do mundo. Por ir así un pouco rápido, outros canais que se cadra a vos non vos interesan tanto, pero que nos sirven para explicar unha cousiña, Pablo Rodríguez Vila o ano pasado gañou o premio Impacto, que o que premiaba, este ano tamén penso que un dos que se conserva, é vídeos ou canais que se viralizasen, que tivesen pois bastantes visitas, canais que tivesen bastantes suscripcións, en la que non vos interesa se cadra moito este canal porque fai tutoriais para o profesorado e fala ás veces un pouco de leis e cuestións dese estilo, sí que nos sirve un pouco para ver como unha persoa que fai algo moi concreto, como pode ser iso, tutoriais para o profesorado en galego, tamén é algo que, a pesar de que sexa moi concreto e de que poidamos pensar se cadra nun primeiro momento que o ser en galego reducimos o potencial público que chegamos, que despois falaremos disto e desmentiremos un pouco, sí que é certo que este rapaz xa ten, penso que 10.000 suscripcións no YouTube, que xa vos digo, é un contido moi concreto, feito en galego, na Galiza e para a xente da Galiza. Tamén, por avanzar un pouco, o premio a mellor canal foi para este rapaz, o Son das Ideas, que o que fai é divulgación de física, mas en vez de poñerse a explicar física diante dunha cámara, o que fai son debuxos, animacións, e explica dun xeito un pouco diferente, alternativo. Por exemplo, ten algún vídeo explicando física cuántica, mais a través dos Pokémon. Case todos os premios que vos estamos falando van a través dun xurado, que vai valorar o vosso canal ou o voso vídeo cando enviedes, mas sí que é certo que hai un premio que é un pouco diferente, que é o premio do público. Ese non está escollido polo xurado, como o seu nome indica, senón que é un premio de popularidade, en que a xente pode votar que vídeos máis lle gustaron e decidir quen gaña ese premio do público. O ano pasado o premio do público foi para Orgullo Galego, que se cadra coñecedes porque é unha páxina que tamén está no Instagram, no Twitter, que ás veces se ten viralizado un pouquiño. É unha comunidade en galego e no seu canal concretamente o que teñen maioritariamente son entrevistas. Por exemplo, esta entrevista é unha entrevista a Stan Xogueiras, foron eles que gañaron o premio do público o ano pasado. Agora que xa vimos un pouco o contido que pode haber en galego nas redes, unha parte do contido, porque estes son só os canais que gañaron algún premio o ano pasado, vou vos facer esa pregunta que vos dixen. Se alguén sabe a resposta, que levante a man, e así sabemos quen responde correctamente e escollemos o vídeo. A pregunta é cal destes tres canais do YouTube en galego non fala de ciencia. A opción A é Astroxavi, a opción B é o Son das Ideas e a opción C é Toshio. Alguén sabe? Toshio. Probamos? Efectivamente. Os tres vídeos que vas poder escoller son de persoas que ou gañaron youtubeiras o ano pasado ou algún ano estiveron aí nomeadas, pero neste caso de TikTok. O primeiro é unha versión da canción del Cuarteto de Ibai en galego, versionada co Tetris, co canción do Tetris, co Reponcho Gamer, que era este rapaz que falaba de videoxogos. A segunda é como funcionarían as espadas láser de seres reais, co Son das Ideas, que era este rapaz que falaba de física un pouco dun xeito diferente. E o terceiro é outfits inspirados en Shin-Chan, con Cousas Rarísimas MR e Emperador Rúa. Cousas Rarísimas MR neste caso, no TikTok sí que non fai ASMR, fai en volumen normal e sen facer ruidiños. Emperador Rúa é unha rapaza que gañou outros anos algún premio de youtubeiras e que agora está principalmente no TikTok. Calcho de TCB. Alberto, dale. Como te lo cedo. Diría la opción A, pero la C también es. Diría. Vale.
Despois se queredes... Non sei nin onde está. Se queredes ver algún dos outros, están no TikTok. Dale aí. No, va para ti, te jodo. No, pues creo que la solución Bueno, e por último dixéranos que nos déramos así autolombo dese e así. Este é o meu canal, chamame Hola Xon Mario, así en YouTube e tamén en Instagram e así. E bueno, agora mesmo teño 12.000 e pico seguidores e que bueno, é unha merda, pero bueno, algo xa é. E bueno, no meu canal xeralmente por falo de cosas así del gallego, de minorías culturais, de lusofonía, bueno, cosas así del gallego, cosas así culturais e así de movidas. E bueno, obviamente moitas veces pensase que por non ser cosas en gallego que tes así como unha limitación xeográfica ou cultural así moi limitada, así, non? Mas obviamente fixe moitos vídeos con xente de lusofonía, que bueno, lusofonía, supoñemos que sabedes que son os conxuntos de países que falan portugués. Fixen, por exemplo, un vídeo con este señor que é de Lisboa, que se chama Leo, que é un canal que se chama Portugués with Lío. E fixen tamén un vídeo con este señor que se chama Esteban, que é o seu canal chamase Glosonauta, que é de Bahía, do Brasil. E bueno, iso, que obviamente eso, a xente pensa que tes solo a facendo cosas en gallego estás limitado, pois eso, a Galicia e pouco máis, xente que fala gallego por outros lados por X motivos, pero non, obviamente estás aberto a toda a lusofonía porque todo o mundo che pode entender facilmente, non? Trouxen un pequeno vídeo que, un fragmento do vídeo que fixen co Leo e así, porque, bueno, obviamente, pois todo o mundo que fala, a maioría de xente que fala aquí o español, pois é por un proceso de sustitución lingüística ou por asimilación social, non? El faloume dun caso dun amigo seu que é alemán, que seu pai é español, vivía en Alemanha, e o seu pai non lle falou español porque pensaba que iso iba a dificultar o seu aprendizaxe do alemán. Bueno, está en portugués e así, pero aquí dá portugués, non? Iso así moi xente moi culta. Digamos que sí. Mellor que sí, porque se non se lle escoita nada a súa parte despois a mientras que baixar. Hoje em dia já se sabe que não acontece, que é achar-se que aprender duas línguas, uma vai estragar a outra. Eu tenho histórias de amigos, por exemplo, tenho um amigo alemão que o pai dele é espanhol e o pai dele, quando se mudou para a Alemanha, teve dificuldade em adaptar-se, em aprender alemão. Então, quando este meu amigo nasceu, ele não lhe falava em espanhol. Ele não queria que o espanhol interferisse com a sua aprendizagem do alemão, porque ele está na Alemanha e ele queria que o filho falasse bem alemão. Hoje em dia já sabemos que teria sido muito mais vantajoso aprender espanhol e alemão e ser bilingue nas duas, não é? E, portanto, estás a dizer que a norma oficial, que é mais próxima ao castelhano, veio desse medo de estragar a aprendizagem do espanhol com um galego mais parecido ao português, mas hoje em dia sabemos que esse tipo de coisas não acontecem. Não se estraga uma língua por ensinar outra língua. A ver, hoxe en día ti e eu sabémoslo, pero moita xente descoñece en absoluto, porque ainda hoxe en día moitísima xente segue a intentar ensinarlle español ás crianzas, ainda sendo esa xente propiamente galego falante, porque cree que é o máis importante que aprenden español primeiro, ou creen que iso, que aprenden o galego vai dificultar a aprendizaje do español, cando na realidade é totalmente o contrario, ou seja, que as dúas linguas sepas desde que eres unha crianza, máis fácil vai ser aprender outras. Exatamente. E mais possibilidades tens. Por exemplo, um falante galego consegue mexer-se num lusófono com muita facilidade. Bueno, iso, entendeste todo, non é así? Ben, agora tamén me dixeron a min que tiña que falar un pouco do meu canal. Antes de nada, quería preguntarvos se vedes algo diferente nesta diapositiva, algo que chama atención con respecto ao resto.
la imagen del portátil, que no sé si estaría el vídeo. Que eres portugués. Bueno, máis ou menos. É moita gracia que digades sobre o da imaxe. Realmente, eu, no meu canal, o que fago é, pois, bueno, aparte de todo o que fago, unha cousa que se caracteriza un pouco o meu canal é que eu escrevo nunha normativa diferente. É dicir, normalmente a normativa que se estuda é a normativa que se lee do galego, é dicir, como lemos o galego e como hemos escrito o galego, é a normativa que podíamos chamar da Real Academia Galega. Que acontece? Que eu escribo dun xeito un pouco diferente, que é o que se chama o galego reintegrado, que é, de xeito moi resumido, aplicar a normativa do portugués ao galego. Entón, por iso unha persoa por aí dixo, está en portugués, porque é a normativa do portugués aplicada ao galego, ainda que eu continuo a falalo igual, simplemente escribo dun xeito diferente. E para non explicarvos concretamente que consisten as regras ortográficas do galego reintegrado, como se escreve en galego reintegrado, simplemente a partir de agora as diapositivas que falen do meu canal, para que vexades un pouco como é ou como funciona, van ir escritas nese galego reintegrado. Eu son neumático, podedes encontrarme principalmente no YouTube, mas tamén estou noutras redes como Twitter, Instagram, TikTok. E principalmente quería falarvos de como comezou un pouco o meu canal, porque se cadra, pois, pode parecerse un pouco a como poderíades comezar vos, ou se cadra, pois hai alguma persoa que si que se sente un pouco máis identificada, porque eu realmente non nos levamos tanta idade, que teño 19 anos, e cando comecei neumático, o meu canal, eu non tiña un plan de comezar un canal de YouTube, quero dicir, non era algo que levase pensando moito tempo de quero facer contido nas redes, quero facer contido especificamente no YouTube, senón que a mí me cadrou que eu cando estudaba segundo de bacharelato, pois foi cando houve o confinamento, estábamos na pandemia, entón de súpeto eu non tiña un xeito de estudar para a Sabao ou selectivo, quería de algún xeito continuar a estudar, eu non son capaz de poñerme a estudar chapando o que pon nun papel ou nun libro, e aparte quería ter algo para facer durante o confinamento. Entón decidí que ia gravar algúns vídeos eu na miña casa, pois resumindo algún tipo de conteúdo para estudar para Sabao ou para ter eu de material para despois repasar antes do selectivo, antes dos exames que tiñamos. E sí que é certo que cando falei con amizades me dixeron que eses vídeos podían ser útiles para máis xente. Entón decidí subilos ao YouTube e así cando comezou o confinamento xusto comecei a facer resumos da literatura galega que entraba na Sabao naquele momento. E sí que é certo que foi así un pouco improvisado, pero pouco a pouco, grazas a comezar subindo eses resumos, fui medrando e a día de hoxe o meu canal eu continuei no grazas a que pois na comunidade do YouTube en galego había moita xente apoiando eses resumos, había xente que me dicía que lle interesaba como eu falaba no YouTube, funlle collendo gusto a base de pois facer esa proba que eu non tiña pensado, xa hemos tido abrir un canal do YouTube ata que se presentou iso, e a día de hoxe falo principalmente destas dúas temáticas. Por un lado falo de literatura, porque eu comecei con eses resumos da historia da literatura galega, principalmente para o que estaba estudando, mas despois fun pasando a cousas que me interesaban un pouco máis. Por exemplo, eu no meu canal o que fago principalmente é todo a través da literatura. É dicir, como é algo que a mí me interesa, os libros, ler cousas en galego, todas as temáticas que trato, intento tratalas sempre a través de algún libro en galego, facer algunha recomendación de algún libro en galego con respecto a esa temática. Por exemplo, tamén busco moitos ligazóns coa música. Teño un vídeo, así por poñervos algún exemplo, analizando a actuación das Tanxugueiras no Benidorm Fest a través dun libro en galego da Través Editora, e tamén teño vídeos sobre o colectivo LGBTIQA, porque iso tamén é algo que me gusta moito visibilizar cando vou aos centros ou cada vez que teño oportunidade, que eu son unha persoa de xénero non binario, entón tamén empreguei o meu canal para falar un pouco deses conceptos que ás veces non explicamos tanto, como pode ser que é o xénero, que significa ser unha persoa trans, unha persoa de xénero non binario, ou debates como do pronome neutro en galego, o elu. Poñemos aquí o que pode ser unha captura do meu canal para que vexades un pouco a evolución e tamén os contidos que fago. Estos son os vídeos que fixera para segundo de bacharelato, para selectivo.
xa vedes, ou podes intuir máis ou menos, que son uns vídeos un pouco menos cuidados que este, porque foron uns vídeos que eu comecei, xa vos digo, dun xeito un pouco improvisado, aínda que Mario falaba antes do material que había que ter para gravar no YouTube ou para facer vídeos no YouTube. Sí que é certo que eu, por exemplo, só contaba cun monte de libros e unha cámara que poñía en riba para gravar, porque tamén estábamos no confinamento, non era como se podía sair por aí a buscar material, comprar cosas novas. E pouco a pouco, tamén grazas a gañar youtubeiras, sí que fun ampliando o meu material e, pois, por exemplo, agora teño unha webcam, teño algúns focos, pero non fai falta tanto material para comezar de cero. Despois, pouco a pouco, fun aprendendo no YouTube, xa vos digo sobre a marcha, por exemplo, agora vedes que nestes vídeos que son sobre o xénero, o colectivo LGBTIQA, xa teño como unha estética máis marcada, miniaturas máis coidadas, pero iso foi aos poucos. A mí sí que é certo que o galego, por exemplo, e falar concretamente de libros en galego e o falar en galego, se cadra non me deu tanto para conectar coa lusofonía, aínda que sí que teño parte da xente que ve o meu canal que é do Brasil ou de Portugal, pero sí que aínda así me deu bastantes oportunidades. Por exemplo, que eu falase en galego nos meus vídeos, serviume para checar as aulas, cando facía eses vídeos de segundo de bacharelato, había profesorado que os empregaba para dar aulas, alumnado que os vía e que me apoiaba e que, bueno, pois un pouco apoiaba o meu conteúdo. Tamén, facer os vídeos en galego foi unha oportunidade de gañar youtubeiras, que xa vos digo, este ano tedes 7.500 euros en xogo, entón se cadra salir de todo o canal tamén tedes esta oportunidade. E tamén me serviu moito para facer comunidade, porque eu se cadra, se tivese feito os mesmos vídeos en castellano ou en inglés ou noutras linguas, non tiña ese apoio dunha comunidade xa creada como pode ser a comunidade de youtubeiras, que con que subades un vídeo en galego xa tedes xente detrás apoiándovos, xente que quere consumir o vosso conteúdo. Tamén moitas veces o facer conteúdo en galego da Galiza, pois se cadra non hai moitas outras persoas que fagan o mesmo conteúdo que vos, entón tedes como un pouco menos de competencia. Tamén, en canto aos libros, xa vos digo, sou unha persoa que gosta moito de ler e que fago todos os vídeos a través de recomendacións de algún libro, lendo algún fragmento de algún libro, e grazas a facelos de libros en galego da Galiza, pois puiden coñecer a xente que escribía eses libros dos que eu gostaba, ou tamén, por exemplo, eu sí que colaboro un pouco con a Través Editora, que é unha editorial que hai aquí na Galiza, e me envía as súas novidades por facer eu vídeos en galego recomendando libros. Tamén puiden publicar libros, dos libros que grazas ao meu canal puiden difundir. E xa vos digo, eu non teño tanto impacto como Mario, só levo 2 anos e teño agora mesmo 2.800 suscripcións, pero pouco a pouco tamén vou medrando e tamén sempre digo, eu non tiña un plano de comezar no YouTube, non tiña nada pensado, e ainda así, grazas á comunidade, grazas a todo isto, pois xa levo 2 anos e xa teño toda esa xente detrás. Entón agora queríamos vos deixar aquí as nosas redes, as redes de Mario, as miñas redes, tamén as redes de youtubeiras, para que busquedes un pouco, vos informedes sobre o proxecto, sobre outras persoas que están creando, pero tamén vos queríamos preguntar se tiñades algunha dúbida. Dúbidas sobre o YouTube, sobre youtubeiras, sobre os nosos canais. Non sube nada. Todo demasiado claro. Ah, sí, youtubeiras. Pois, xa que non tedes dúbidas, queremos vos mostrar un pouco a páxina para que vexades, por se tedes curiosidade ou no proxecto ou mesmo tamén en participar vos, que hai unha páxina que, xa vos digo, a rede de youtubeiras ou youtubeiras é un proxecto que non só intenta premiar os contidos en galego no YouTube, que se ides aquí aos premios podedes inscribirvos e xa vedes que é moi fácil, simplemente ustedes que encher un pouco os vosos datos e presentar o canal, porque vos presentades o canal e despois se iso un xurado que decide se vos premia, en que categoría vos premia, iso, tedes alguna categoría específica para canais que comenzan. Pero tamén nos parece interesante mostraros esta parte en que
bueno, tedes o premio do público aquí, onde se poden propoñer vídeos, que vos tamén podedes propoñer vídeos, se queredes. E seguides aquí dentro de premios e histórico, tedes todas as edicións pasadas, os canais que gañaron, os vídeos que foron propostos, e todo iso, porque se cadra, xa vos digo, non vos interesa tanto pois participar nos premios, pero sí que tedes aquí todos os canais os que falamos hoxe, algún máis. Por exemplo, estes foron todos os que gañaron o ano pasado, pero seguides aquí tedes anteriores edicións, incluso entrevistas. E queríamos deixarvos... Poñemos o vídeo, non? Que vídeo? Sí, con... Con un vídeo para animarvos un pouco a participar no certamen. É que, dende a crise enerxética dos 70, que o prezo dos carburantes non sufría unha subida tan forte. Flipa. O barril de Ben acabou máximos históricos e hai moitísimos factores que agravan o declive económico. O embargo de petróleo e gas por parte de algúns gobernos, o conflito bélico actual, a OPEP, que non bombea máis cru. O mundo está desexando que Alex sexa youtubeira. Xogos, tecnoloxía, tendencias, saúde, viaxes, arte... E ti, que queres contarnos hoxe? Para a rede, a nosa. E xa vos dicimos que tedes ata o 15 de novembro para inscribirvos, e tamén no canal de Youtubeiras, se non sabedes moi ben como comezar o vosso canal ou como gravar os vídeos, nos xeremos vos como un percorrido xeral, pero tedes, a parte de vídeos do xurado que falan un pouco dos premios e de como podedes, pois, das cousas que valoran, tamén tedes algún vídeo de procesos creativos. En estes vídeos falan persoas que gañaron outros premios sobre como gravan os seus vídeos pro canal, que material empregan, como fan o guión, como se informan, e se cada iso tamén vos interesa para aprender un pouco como podería ser gravar un vídeo pro YouTube. Se non tedes máis dúbidas. Xa está, acabouse.